Galicia rematou o 2021 en materia turística mellor do que se agardaba. A comunidade situouse 25 puntos por riba da media estatal en canto á recuperación da actividade turística, con 3,5 millóns de viaxeiros. Esta mañá en Sanxenxo, a Xunta e o Clúster de Turismo de Galicia fixeron balance. Creen que o éxito galego foi apostar por un modelo turístico tranquilo, reforzando a mensaxe de destino seguro. A comunidade autónoma galega foi unha das comunidades que superou por encima das previsións as cifras de ocupación. Sempre dixemos que había que actuar con moito sentidiño. Galicia foi un destino seguro, así se demostrou con esas cifras de ocupación que obtivemos no segundo semestre do ano. Todo era pesimismo e despois tivemos, como el decía, un segundo semestre do 21 espectacular. 3,5 millóns de turistas, incluso se superaron as cifras do mes de agosto do ano 2019, que ainda non había pandemia. O vicepresidente da Xunta entende que estes bons resultados debense tamén ás medidas implantadas polo goberno galego para apoiar o sector, entre elas o seguro coronavirus ou o bono turístico. Alrededor do 98% do bono turístico foi consumido. Por lo tanto, hubo 12.000 tarxetas, eso pues, implica, cada tarxeta era dun usuario, pero eso podía implicar a moitas persoas, e sobre todo que a máis era un gasto engadido, porque non só foi o gasto do bono turístico, como recordarán, era un 60% aportado por a administración, un 40% por cada persoa, senón que eso supuso un gasto maior, esa xente consumía o total do bono e ainda consumía máis nos establecementos nos que íbamos. Tanto o goberno galego como o sector confían en mellorar os datos neste 2022 co obxectivo de consolidar a Galicia como un destino de excelencia, rendible e sustentable. Todo fai pensar de que este ano vaya a seguir esa mesma senda. Esperamos de que a partir de Semana Santa empecen a aumentar as ocupacións, tanto no sector de hotelería, como nas casas rurais, como nos hostais, e desde logo o Ano Santo que se vai a celebrar este ano por segunda vez consecutivamente tamén vai a traer moitísimos turistas a Galicia. O encontro serviu ademais para agradecer ao sector a súa profesionalidade e implicación para garantir a seguridade nos seus negocios durante a pandemia.